A senda natural da Xunqueira da Gándara xa conta con nova iluminación LED. Son 35 puntos de luz renovados que substitúen as antigas lámpadas con equipos con esta tecnoloxía. Unha aposta que permite unha importante reducción do consumo. Conseguimos pois un aforro de casi 32 toneladas de emisións de CO2 ao ano, o que supón tamén a reducción da potencia instalada e un aforro de tamén casi 62.000 kilovatios ao ano, que supón unha mellora, como digo, dende o punto de vista medioambiental. Outra vantaxe desta nova iluminación é que resulta moito máis respectuosa coa fauna da contorna, segundo apuntan dende o Concello. Permite adaptar os niveis de luz respectando os espazos dos animais. O propio tratamento que se fai da iluminación, que é moito máis respetuosa nun ámbito como este, especialmente sensible pola fauna, pola cría de fauna que hai nesta ribeira do río e o descanso que supón para as aves tamén, e eso nos permite o instalar luminarias LED, pois tamén xogar con esa intensidade e respetar a fauna que hai nesta zona. A substitución das luminarias permitiu tamén realizar unha mellora estética grazas ao tratamento das propias farolas, mellorando as columnas e a instalación eléctrica soterrada. Que é consecuencia dunha obra pois moi demandada polos usuarios e usuarias que fan uso desta senda, tanto como para camiñar, pasear por esta zona, pero tamén para facer deporte, e que conseguimos con ela pois unha mellora sustancial da iluminación nesta zona, que vai pois incluída dentro de toda esta estrategia que estamos levando a cabo dentro do Concello de Pontevedra de mellorar a iluminación. Esta actuación forma parte dun contrato máis amplo orzamentado en 200.000 euros. Incluiu tamén a mellora e substitución de outras 102 luminarias no Parque da Illa do Cobo, xunto coa dotación de novas liñas de servizo para a escola infantil e a iluminación específica de elementos escultóricos. A mellora da iluminación está financiada a través dos fondos europeos Next Generation, enmarcados no Plan de Sustentabilidade Turística en Destino do Concello de Pontevedra.